Benvidos a Todo Mal, o programa que traja os chicles. Cabeceira. Fai-me moita gracia porque dixeches a cabeceira antes, dixécheme, vou dicir para empezar o programa que traga os chicles. E dixen eu, sempre había un subnormal que tragaba os chicles, que é tan gilipollo de tragar os chicles. E di ela toda convencida, eu traga vos. Eu sempre toda a miña vida traguei os chicles. E non dixeches esos horas, dixeches, aquí en Dodro? Aquí en Dodro todo días tragaba os chicles. Para min é unha cousa completamente normal. Tragar os chicles hasta que me empezaron a meter medo con que se me iban pegar o estómago que morría. É verdade. Por culpa da xente de Dodro, nos programas de lucha libre e así pon, non fajan isto na casa. Sí, todo eu... o sea, é que dabas comido, porque che hinchaba. Como estarán as fosas sépticas de Dodro cheas de chicles? Todas pegañosas. Bueno, que tal? No, quería preguntar aos chicoritas que nos poñaban comentarios se é común tragar os chicles ou se a xente é normal e como chicle e xa o propio chicle, pola súa fisionomía, pide ao acabar que botalo fora. Pero eu creo que é un tema como todo o que me move nesta vida de vagancia. De que miña nai educoume non tiralos no chan e por non buscar o papelero trajabos. Quero che dicir, era ecologista, pero tóxico. Eu creo que o teu problema é que che quedan as cousas da infancia na madurez. Por qué? Porque xa tragando todo. Bueno, que tal estás? Teño dúas cousas para comentar. Dúas cousas para comentar. Unha, que agora non teño traballo e diredes vos, como podemos saber que non tens traballo? Porque fixen unha coisa moi de personas sin traballo. Cal? Vin con pijama por debaixo. No! Pero xa te o pijama para vir a traballar, pero daste conta ahora? Non me din conta de vino ahora. En serio? É que estaba moi calentito e dixi, pois eu vou sudadera e depois xa me cambiarei. Non te creo, non te creo. Despois, sí, ao meu pijama. É o puto pijama, tío. Non te meterás na cama con el, claro, e vas a estar 15 días sin te duchar. Bueno. Como é a persona parada? É tamén o Deportivo que ganou 5-0. Non vas a explicar por que estás sin traballo? Non, vale. Porque collín a parte e marchei, non hai explicación tampouco. Vale, perfecto. Cal era a outra... Perdón, que hai coches en Dodro e debe ser alguén que trajo un chicle e está pedindo auxilio. Cal é o peixeiro, hombre? Aquí chega peixe. Hombre, no. A ver, que? Que, como temos aí ao noso funambulista... Sí, a Carolo, chámolle. Está indo o Deportivo de puta madre. No. Ganou 2 partidos seguidos de goleada. Un 4-1 e outro día 0-5. Fora da casa meteu 5. O Deportivo da Coruña? Sí. O Deportivo Alavés? No, vou. O da Coruña? Ese mesmo. Pero o Deportivo ou o Racing de Ferrol? O Deportivo O Deportivo da Coruña? O das franjas azules e blancas. O que son eu? Sí, ese, o teu. Non me jodes, vai ganando. Vai como un tiro. E de que número vai na lista? Aí xo xa é moita matemática, pero Eso... ver terceiro ou cuarto, tá aí. Que va? Eso é como nos 40 principales que chamas e botas. Ou a... No, é por mérito. No, eso tens que ganar partidos. Ai, pois entón teño que volver a facer o Depor. Bueno, no, a ver, eu sempre fundo de pre. Vai ter que volver a interesar. Espera un momento, vale, que teño aquí Teño aquí a miña caixa de por si acasos, donde además dos preservativos teño a miña camiseta de deportivo, joder, por si algún día chegaba o momento no que volvían a ganar, logo pois é o momento de volver a... Pois la volvo a poñer. De sumarse ao base. ¡Hombre! Vou te dizer unha cousa, moita xente estará pensando, que feo isto, que non hai nada máis de futbolero que subirse ao barco cando vai ben e cando vai mal, ni puta idea. Ole, sí, señor, Deportivo alé, no te rindas que en la curva siempre te animaré. Sí, señor, viva Lendoiro, viva Donato, viva Valerón. Sí, señor, los mejores, os quiero, madre mía. ¿Cómo se chamaba o da Java, su entrenador? Iruleta. Iruleta. Iruleta de fresa. ¿Piruleta? ¿Cómo se chama? Irureta. Iruleta? Creo que era Irureta Tachegui. Hostia, xa se me... O entrenador. O entrenador. El O que lle dou mejor. o cabezazo de Almiña. Como? Non sabes esa historia? Can lle dou un cabezazo cá? E Almiña o entrenador. Por qué? E el miña era do Deportivo? Pois sí. Ou era do Barça? No, e Almiña do Deportivo. Ai. Estalo confundindo E con Rivaldo. el miña non era o de... Xa era Carliño Brown. Pero bueno, eu xe... E Almiña era o de as lambretas e xogar de puta madre. Que é unha lambreta? Pasar o balón por detrás así e tamén é unha moto. Pois o Deportivo vai... Hostia, é que eu sempre fuño o Deportivo moi fuertemente.
Nunca deixei de confiar no Deportivo, o Deportivo lo mejor que hai, e, todo, todo. Yo, lo que haga falta, aí estoy. Esta actitud é moi... Roberto Carlos tamén era do Deportivo. Ai, mierda, casi. Esta actitud tamén é moi de parella. O que? Pasar del e de repente se alguén lle gusta, volves te intensa. Ai, sí, eso sí, é verdad. Porque lle vai ben, non me gusta outra vez. Cando lle empezan a meter fichitas é como, non me gustaba a min. Bueno, entonces, a ver, fora bromas. Como Que? deportivista estás contenta? Hombre, eu por fin podo ir a Coruña e non só a comer. Porque ao que facía últimamente ir á Coruña a comer, ao IKEA, ao Marineda City, o sea, a gastar cartos a lo loco. Ahora podo gastar cartos no campo de fútbol. Que vou che dixer unha cousa, son 20 euros hora e media, gastas bastante máis no IKEA. Por eso, cansaste máis. Sí. Entonces, pero, claro, guai, claro, é que estaba cansada de ir aos partidos de fútbol e que fun, polo menos fun a un e que perderon. Eu son moi fuerte, eu apoio o meu equipo hasta el final. Dixetes que te cansabas máis no IKEA que no partido de fútbol. Pasa o mismo Isco tamén, que se cansa máis no IKEA que... Isco é un futbolista. Sí, Isco, este... Isco Alarcón. O de Sara Salamo. Sí, ao que lle botan as culpas á muller de que xogue mal e de que te acordo. Que era moi gracioso porque lle botaban as culpas de por culpa de Sara Salamo é vegetariano e por culpa de Sara Salamo está gordo. A ver. Hai que botarlle unha culpa sola. Que, por cierto, aquí estamos dicindo isto, todo que está aquí escrito non servimos de Que va, si es un... Vale, nós pasemos un esqueleto, pero nós seguimos, entonces... É verdad. Que vin que Sara Salamo foi aos premios Goya. Sara Salamo é actriz. Sí. Foi en zapatillas Converse. Vino. Bueno, zapatillas creo que non eran de marca. Iba cun vestido precioso e con as zapatillas e pareceme moi ben, a verdad. O ano pasado foi sin maquillar, me parece. A min iso dá igual, pero que vai en zapatillas pareceme bien. Porque depois nas bodas ver sempre aos mozos carretando ao coche trae zapatillas. Que parece que teñen un puesto nos polón. Están indo ao coche volvendo con caixas de zapatillas. Agora o que fan moito nas bodas é de regalo dar unhas chancletas. Ah, sí? Para pillar hongos todos. E papilón. E diste, é unha boa idea porque así a xente que lle dan os pés colle unhas chancletas e non ten que traer un zapato de recambio. Hai problemas. Por que? Porque non hai tallas para todos e hai xente que colle 2 ou 3 chancletas para levar para a casa, entón hai xente que queda sin elas e tal, entón é máis follón que andar descalzo. Sí. É mellor que anden descalzos os invitados, que se corten os pés e que collen unha sífilis. Si é que se pode. Non sei. Pois eso, o Deportivo a muerte. Eu sempre fui do Deportivo moi fuerte. A ver se me regalan unhas entradas para ir a ver o Deportivo, non? Che, as entradas que che van a regalar ti, igual mesmo que a Irureta. As mesmas entradas. Estaba dicindo que o de Sara Salamo que me parece guai que esta xente que fai estas cousas que a veces poñense de moda e, hostia, imagínate ir a unha boda en tenis. Eu xa fui muchísimas veces por... Sabes que me pasou? Pero tiene que ir a bodas vas a rompelas. ¿Alguien tiene algo que decir en contra? Sí. E a dar vergonza, porque ainda me pasou outro día que estaba falando de ir aos Mestre Mateo, aos premios Mestre Mateo do audiovisual. Vou ir con unha persona famosa, que non vou dicir nombres. Bueno, vou dicir o nombre. Bueno, non. Bueno, sí. Bueno, non. Que merda, digan. Di que vai, que pasou. Que vou ir con Eva Iglesias aos Mestre Mateo. E dime tipa. Bueno, sí, e vamos, e quedamos para ir á peluquería antes. Esta indirecta que che bota... Non foi así. Que como foi? Si imos ir aos Mestre Mateos, e levo a peluquería, e depois... É verdade, foi así. Tens razón, hai que darche. E creo que é este rollo das parexas tamén, de que di un outro, témonos que poñer a dieta, pero é máis por ti que por mí. Sabes, en plan, que daste máis vergonza que a mí. O que lle dixo Sara Salamo a Isco, deberíamos poñer a dieta. Eu peso 40 kilos, ti 120, pero deberíamos poñer os dous. Bueno. E debemos, para estar sanos, para estar os dous. Sí, tal cual. E anotámonos ao gimnasio, facemos cousas xuntos. Sí. Pois sí, pasoume. Esas son as parellas boas. As que fan eso. Sí, home, a ver. As malas son as que din, Dios, como te estás puñendo. E comendo un donete. Sí. Como meus pais que sempre discuten a ver quen está máis gordo. Que é como en plan, o punto non é ese, sabes? É como, ai, tens que mirar un pouco, tens que mirar... Miña nai di a frase, tens que mirar por ti. Que está moi gordo. E meu pai pensa, estás ti moi ben, non sei que. E como, non, ese non é o punto. E nada, eso. E quería dicir tamén que sempre que veño para gravar aquí, paso por diante dun motel. Ah, sí? E sempre vexo para coches e entonces agora dedícome a pitarlles.
Sí. E a berrarlles, abrázala! No motel. Claro, porque están entrando ao motel. Ah, píllanos entrando, a esta hora, pola tarde. Flipas? Pero pola tarde, can vai a un motel, estamos locos. Pois alguén que traballa pola mañá. No, claro, que pola noite estás con volver para a casa. Claro. Hostia. É unha hora moi bruja, porque sobre todo imagínate que a tua Claro. moza ten un turno no supermercado pola tarde. Claro. Simple. Sí. E se non dixe, ai, que nos retrasamos un pouco, tomamos unha reunión, o traballo. Claro. Quedas para O comer. sea, que o horario Teño dos que- moteles é a tarde. Teño que comer no traballo. Que se alguén que chispeo traballa outra nun vez. motel que nos confirme este dato. Poderíamos chamar a alguén que traballe nun motel e que nos cuente sus historias máis turbias. Oh, Historias de motel, por favor. por recepcionistas. Podo volver a contar a miña favorita? Cal? De moteles. É que non me acordo, a min contame porque eu non me acordo. Aquí xa contei aquí, pero é super graciosa. Que unha persona que conozco eu foi ao motel a facer cousas ilegales. No. Como ilegales. Foi ao... Home, porque está casado. Pero eso non é ilegal, é ilegítimo. Ah, é verdad. Ilegal non é. Foi a botar un chispeo travieso. Vale, Extramatrimonial, extramatrimonial. digamos. Pero... Que bonito. É moi bonito dicirlo así cando é poñer os cornos como hijo Sí, puta. porque extramatrimonial parece bo, como en plan máis salado matrimonio, está ainda mellor que o matrimonio. Claro, un plus. Que a parte é gracioso porque se o fai Bertín Osborne é extramatrimonial. Se o fixera ao mellor Belén Esteban sería unha guarra. Esas cousas que ten a sociedade que dis tío, aquí parece que hai un poquito de... Bueno, o caso, unha sí. persona que conozco eu, bueno, contarmo, pero sei quen é, foi ao motel a Trigli. Acabou o seu chispeo, acabou a súa sulfatación, tal, foi para casa, estaba vendo a tele ca muller e estaba así no móvil e aparece unha alerta de Google. ¿Qué te pareció tu estancia en el motel Venus? E o tipo, me cago contigo, que me jodes vivo. Home, que eso non deberían de mandalo, non? Eu creo que eso, cando chupando unha churrasquería, en principio, bien, ainda que molesta. Desde aquí mandamos un Pero mensaje. os dos moteles, por favor, Un poquito de precaución. desactivarme eso. Un poquito de precaución, home. Eu creo que Si motel... non tanto traballo, que entros que non che venía o goche, que non que o DNI, que tamén me gusta moito este rollo que me contaron, que non lle tens que dar o DNI a ningún recepcionista. Pero tens que deixar ali, collen os datos, e que diferencia hai en que me vexes a cara de que che deixe ali o DNI. É verdad. É absurdo completamente. Imagínate que vai, eu que sei, Zinedine Zidane. E toma o DNI Zinedine Zidane. Tuvo aquí un tipo, xa quer dizer. É que claro. A ver, eu confío moito nos traballadores de motel. Son unhas personas... Jardan máis os secretos que os curas. Xa, e que os abogados e os psicólogos. E que Paco Lodeiro e que Brian Sarmiento. Bueno, que? Fútbol? De que falábamos? Que agora estou en plan fútbol. Que me queres falar de Eu fútbol? estaba en plan moteles. Ahora estábamos en que tal. E quero decir outra cousa que me fixo moita gracia. En que tal que? Ainda estamos saludándonos. Ah, verdad. Que me fixo moita gracia que está moi ben que que coincida a campaña electoral con un temporal. Porque estaban todos os chiripitifláuticos tirados pola cuneta e estaban aí todos arrojados. Chiripitifláuticos é unha palabra bonita, E sobre todo para referirse aos... Os políticos, Eu dixen. non me quero meter aí. Eu non me quero manchar, eu estou noutra movida. Bueno, que máis logo? Chiripitifláuticos. Que máis? Diti chiripitifláuticos. Chiripitifláuticos, que este redimín porque teño aparato, pero estou me acostumbrando. Solo de vez en cuando, se me enche un pouco de saliva o aparato e entonces me fai burbujas. Pero é divertido. Sobre todo cando ves de mamar unha... Digo, perdón. Quen? Perdón. Que non me iba a querer rir de ti por levar aparato. Quero deixalo aquí claro. Vale. Queríame rir de ti por gilipollas. Porque o aparato non tens culpa Non ti. ten culpa. Agora gilipollas fixéchete ti. É Metechete ti. Aí- Deronche a elegir e dixeches, eu gilipollas. Nos camiños inescrutables del señor. Cantos partidos ten que perder o Depor para que te quites a camiseta? Un. Como perdan esta camiseta así como puxen quito, Eu, sin ningún tipo de problema, vamos. E como me regalen outras entradas para ver o Celta, bueno, do Celta, vamos. Que non, me cago en Dios, son de moi fuerte. Me sabe decir un xogador. Un xogador de agora. De agora, que era de agora en activo. Ao mellor que eres un xogador. Hai un que lle chama Lucas Bueno, Pérez. bueno. Ah, hombre, Dios, pensei que marchara xa. Se marchou, volveu. Acertinde Lucas que... Pérez é un pouco estas relacións tormentosas. Te dejo, non te dejo, non sei que, ahora volvo. Non, estás ou non estás, Lucas. Ah, Non. vale. Lucas! É o que está metendo goles. Sí, outro tempo Hombre, dos. Lucas é el mejor.
É moi difícil tratar contigo neste tema porque sempre vas ganar. Hombre, sempre é o que me apetece. Que peso é o deporte, verdad? Para ganar sempre estás feliz. Se te pon amargado, pois non vexes. Cando xoga a próxima vez? Pois xogará o domingo. Non vou estar de resaca nada. É verdade. Para a próxima que vou velos. Vamos ir a Tarajoña ao Entroido. É verdade, vamos ir ao Entroido de Tarajoña porque fan como un luar. Bueno, hai xente que fai que canta e nós metemos mierda e depois está Román presentando. Está fatal explicado iso. É unha parodia do luar, entón nós vamos de jurado, vai haber un tipo que fai de Jayoso, que é Román Castaño, un fenómeno. Entonces a xente pode se anotar e participar e fai playbacks, ou pode cantar en directo tamén. E fan actuacións e nós dicimos si bien ou si mal. Ti que vas dicir? Depende do que canten. Eu vou dicir que todo bien. Si son chicoritas. Si son chicoritas voulle deixar que ganen. Non hai sí que hai premio. Hai premios, non sei Creo que que vai haber pero un premios premio. hai. Sobre todo o premio de verme a min. Entonces, ao día siguiente hai que ir votar, hai que aguantar a resaca, non vou aguantar o Deportivo. Xa me velo pola tele. Non. Ti se non o ves en directo non o Aí ves. me planto. Teño unha noticia. Unha noticia. De fai 15 días. Porque yo funciona así. Noticias pero de pouca actualidade. Que pasou? É que me fixo gracia, xa que estamos falando de fútbol, que o entrenador do Barça, sabes, Xavi Hernández, Sí, guau, conocémonos moi fuerte. o que se peina como Oliver Atom. Tampouco Oliver Atom, o de Oliver e Benji. Mente era famoso porque se peinaba como Oliver e Benji. Buah. Xa me dicho. É que eu non vin Oliver e Benji, pero pa a xente que é moi fan de Oliver e Benji, que che pide máis vídeos de Telejaita. Un tipo sábado veo anda a min, majísimo. Majísimo. Eres o mellor, Telejaita, te quero. Despois veño e saco unha foto contigo. Nunca máis veu. E sei que eres de Brión. De Brión? Díxeme, en Brión eres famoso. E agora quero ir a Brión a ver se É que máis che dixo, joder, o tipo estaba emocionado. Díxeme, que dirás ti? Ti eres un... Que dirás ti? Eu son un calquera. Pero non, para min eres famoso. E chamame, díxeme, ti eres un calquera. Que cabrón, pero xa estamos bastante jodidos nós, non nos creemos ninguén. Xa sei que son calquera. No, pero super majo. Super majo. Pero jodeome porque dixen, a ver se non... Porque claro, eu conozco ao meu Chicorita e ao Telejaiter. E ao mellor por non molestar. Sí, porque temos moi boa xente que nos ve, verdad? Claro. Se fóramos un fan de Bustamante, bueno, xogolle polos pelos, sácate fotos o normal. É verdad, para nós a xente pero nós a xente é tan boa. Sí. Eso, Xavi Hernández, o que se peina como Oliver Atom, vai deixar de... Dixo que dimitía. Que dimitía? Entrenar a Barcelona. É que explicarche todo é tan difícil. Sí. Xavi, Barcelona, xao. Xavi Hernández é o adestrador do Fútbol Club Barcelona. Sí. E dixo, perdeu un montón de partidos, estaba facendo fatal, entón escolleu e dixo, eu marcho. Me cago en Dios. Pero a final de temporada. E todo foi como, hostia, pero isto é como deixar é como dicir a muller, deixámolo, pero vamos a seguir follando. En principio, non funcionan así as relaciones humanas. No. Ti fixeches un Xavi Hernández. Podemos unha nova técnica. Bueno, o Xavi Hernández. Te dejo, pero no. Pero seguimos follando. Claro. Se alguna vez alguén fixe un Xavi Hernández tamén que puñan comentarios. Eu creo que sí, Eu creo que hai moito Xavi Hernández por aí. Eu dise por Barcelona que Xavi Hernández foi a andar, veu Laporta é o presidente, o seu jefe. Un gordo así, putero. Purero, que lle conta os puros. Me gusta la fruta. Sí que... E que entrou ali Laporta e dixo, estás facendo unha más que mierda e estás despedido. E dixo Xavi Hernández, pois moi ben, pois pagarme o meu finiquito e máis o sueldo do outro que entre ahora. Por que? Porque ten que dar o finiquito. E o do sueldo do outro, eso non entendín eu. Coño, porque se botas a él, tens que traer outro entrenador. Claro, entonces pero non vai ganar ele os cartos do entrenador. No, pero él vai nos gastar. Entonces, ahora, en vez de gastar por un entrenador, gasta por dous. É verdad. E entonces Laporta, que é catalán, díxolle, marcha ti cando queiras, guapísimo, e ojalá ter a tua pirola na miña boca. Traducción así máis ou menos porque falan catalán, e eu catalán... É unha traducción un pouco, bueno, simultánea, diría eu. A mí non dixo pirola, dixo collóns, pero bueno, algo de meter a boca era. Entonces, o importante aquí é ti quen crees? Claro, claro, a situación que se dou é a seguinte, que o Barcelona ten entrenador, pero en junio acabouse. A tomar por culo.
Eso xa está fijo, porque Xavi dixo, eu marcho. Gane, Pero coítame unha inda que cousa. gane a Liga, inda que gane a Copa, inda que gane a Champions, inda que gane a carreira de burros de Padrón. De burros animales, a carreira de burros faise en Guadalís de la Sierra. Chámanlle GH2. Si que é unha carreira de burros. Pero coita unha cousa. La Juvenil non marcha. Foi Laporta a dicirlle que marchara. Non se sabe. Non se sabe. Eso foi el de portas pa fora, o que se sabe que o tipo dixo, eu marcho. Vale. Pero en junio, Pero que me gustan os cartos. Sí, bueno. El supuestamente dixo que dixa eu que marche, vai poñer contenta a xente e vai xogar mellor. Rollo, acabouse a aguantar este subnormal. Que dices? Arraste, pero ten que ser malísimo. Non sei, a teoría é esa. É como se ti eu, ti disme que deixas o podcast e empezo, epa, Ai, é malísimo. Mais ou menos foi así. Entón, agora que? Claro, entonces agora o Barcelona ten que buscar un adestrador para junio. Hostia, pa junio xa. E vámolle buscar aquí. Vale. Ti quen crees que tiña que ser o entrenador do Barcelona? Luis Figo. Creo que bueno. Vamos a ver. Luis Figo, Vamos a ver. en principio para mí. Vamos a ver. Figo era Sí. a estrella do Barcelona Sí, e marchou para o Madrid, sí. que era o equipo, o gran rival do Barcelona. Casi o matan. Tiraronlle cabezas de cuchinillo, tiraronlle botellas de whisky vacías. Tiraronlle hasta móviles. Bueno, pero Luis Figo xogou no Barcelona con nosa casa. Pode entender de que vai o tema. Perdón. Non ten nada que perder, está acostumbrado a ese tipo de presión. É un fenómeno. Non hai nada mellor que Luis Figo para entrenar a Barcelona. É o candidato perfecto, para mí. Non sei. Pois ten bastante lógica. Porque, quer dizer, odiar xa odian. Claro, peor. Entonces non lle que lle van facer? Vanlle chuspir, xa, como sempre. Claro. E se solo pode ganar. Eu creo que, non sei, e ti quen crees que debería... Ahora vamos facer aquí un chiringuito de jugones, ti quen crees que debería entrenar a Barcelona? Hostia, non teño ninguna locura preparada tipo chiringuito. Que se levantan e empezan a ser os normal. Eu creo que necesitan unha persona, como experto en fútbol que son, A ver. como vedes pola miña sudadera, BBK. Veu bebé, pon. tiña que ter... Miraste asustado pensando que poñía BBK. que sudadera trouxen? Igual que vin co pijama, poden ver con unha sudadera que non... necesita unha persona que teña mano dura, que controle o gasto, porque Barcelona anda con pouco carto, e ademais que ele teña boa man ca xente nova, porque ten moitos xogadores de 17, 16 anos, entón necesita telos aí e tal. Entón, para min, o candidato perfecto, é unha Nai Calleja. Unha Nai Calleja. Unha Nai Calleja, a que sea, a de quen sea, Unha Nai Calleja ali, no banquillo do Camp Nou. E iso vai poñer a xente a andar, non se vai a gastar un peso, vai adelgazar hasta la porta. Vai poñer a comer de cuchara e menos frito, e van a andar todos como velas. E os chavales de 16 anos vai facer caso, porque como che falan a nai... Non lle fala ninguén. Entón habería un entrenamiento unha señora con unha zapatilla na man e todos a correr. E estaría a mellor no partido e diríalle: árbitro, nin penalti nin penalta. Ai, pero gostei moito esa idea. Nunca habería tan ganas, porque quen se pelea diante dunha nai. En plan, por favor, que verdade, desvergoño, todo eso. Eu creo que é o candidato ideal. É verdade, ahora hai que facer un casting de nais, ainda que vale calquera en principio, non? Non, a que queiran eles. Ti ocorres che alguén máis? Non, eu creo que por min que antes de superar iso é imposible. É verdade. Non. E se non sabes que baixe la porta, xa que tanto sabe. Pero mira, falando de nais gallegas, vouche contar unha anécdota. Ai, sabes quen era moi bon treinador para Barcelona? Corresme agora. Quen? Ronaldinho. Por qué? Porque era un fiestero e un loquillo. Entonces, pois, mira, xa que todo vai mal, polo menos fiesta Polo menos pasalo ben. Claro, e os chavales do Barcelona saliron todos hasta as 8 da mañán e aínda así empataron. Hostia, ole, se son meus jugadores. Pois, queria che dicir que, falando de nais galegas, que diste que tiña que ser entrenador do Barça, non? E quero contar unha anécdota de miña nai, esta semana, como sempre, pero vou empezar a abrir unha sección que neste programa que se chama Todo me pasa a min, para que contemos anécdotas personales. Cousas que nos pasan durante a semana van estar dentro da sección Todo me pasa a min.
E xusto a sección todo me pasa a min está protagonizada por túa nai. Non ten moito sentido isto. Pero despois vou contar outra nota que me pasou a min. Ah, vale. Quero dicir, pero todo me pasa a mí. O que lle pasa a unha nai, doiche como che pasará a ti mesmo. Moi fuertemente, ademais. Pois, miña nai, sabe que lle pasou? Sabes, porque... miña nai, por exemplo, non é bo candidato para entrenar ao Barça. Porque outro día nós temos un cortacésped de sentar. Casa rica. De ir sentados, un matraquillo de cortar o césped, un cochito de cortar o césped, como se chama iso? Un cortacésped. Me gusta chamarlle a min. Cortacésped. Iba ali sentada e iba mirando Instagram, que é o móvil, e comeu o cortacésped. E o cortacésped comeu o móvil a miña nai, entrou pola boca e se leu polo cu ao cortacésped. Ao cortacésped, casualmente. E non che quitarán puntos por mirar Instagram trabando matraquillo. Non, pero calquera día che podo jaliña. Non te tumbes na eira a tomar o sol, que vas. Por iso que, cuidado, sí. Iba a decir pobre señora, pero en realidad pobre móvil. Así. E pobre cortacésped. E meu pai trouxe un móvil de obrero. Dos que teñen os albañiles que se caen de 3 metros non lles pasa nada. Destes duros, sabes? A ver o que dura. Ora o que vai pasar vai ser o mismo e vai se joder o cortacésped. E é máis barato un móvil que un cortacésped. Non é boa idea. Que razón a pensar. Non é boa idea. E depois diste que o teu carro non quer salir a eira. Normal. Eso está minado. Eu quedaría no sofá e a mí non me sacar de aquí. Xa tengo o pelo medio rapado, a ver se foi mirar o cortacésped. Queria che contar outra historia. Ti mandaste un saludo antes a un chaval que che veu saludar o sábado. Eu quero lle mandar un saludo a uns obreros de Ferrol, aos que lle estou moi agradecido. Uns obreros, uns albañiles. Oh, gracias. Pero se non sabes o que son obreros, igual pensabas que eran obreros. E por que sabes ti que eran albañiles? Porque estaban ali botando cemento e reventando a calle, que é o que fan os obreros que andan pola calle, que reventan, levantan o asfalto todo. Antes eran obreros, non albañiles. Bueno, pois obreros. Tamén tratan as cousas con propiedade. Pois eran uns obreros. Estou moi puesto no mercado laboral últimamente, polo que sei. Pois resulta que fui a Ferrol. Fun cunha amiga que ten un coche de rico. A verdade, ten un coche de rico, ten un coche grande. Non é dela, pero ela ten. Ten un coche grande e tal, non sei que. E fun con ela, que íbamos a Ferrol a traballar. Entonces, non sei se foi a Jueves a Ferrol. A verdade que non. Son todo calles unidireccionales e estreitas. Son como o xogo o come cocos. É un pouco así. E tamén che veñen fantasmas a comer. Os obreros. Porque, ademais de ser calles estreitas e unidireccionales, pois resulta que estaba todo en obras. Entonces, claro, e aí de borreo en un sitio que non conoces. E un coche que é como un trator. A ver. Xuntouse todo. Está perfecto. Dá un videoxogo criminal. A miña amiga iba para traballar, por lo que sea, llegamos tarde, como sempre. Entonces, díxome, quedache aquí o coche, vaimo aparcar. Mentras eu vou para lá que teño que entrar a traballar. Vale, pois eu chego ali quedamos, o coche sabes onde quedou? Atascado detrás da obra dos obreros. Quedou ali ao lado, e eu quixen, ela marchou, e eu quixen quedar ali aparcando o coche. Entonces, si ves que me leo moito, víseme. Estou tentando entender que pasa. Non entendes o que pasa? Sí. Total, quedou ali o coche, deixou a min co coche e cos obreros. Ela marchou. Eu dispuxen... Parece o argumento dunha peli porno. Quedei ali co coche e cos obreros. Reclinamos o asiento e tremble. Me dispuje yo. Me dispuje. Me dispuse yo. Por que quero falar o castellano? Dispúxenme eu. Con toda a actitud del mundo a encender o coche. E xa mal, porque xa non fun capaz de encender o coche. Ali chamo aos obreros. Pa que? Pa que me dejan como se encendía o coche. Non había ninguén máis. Preguntaríalle a un municipal ou preguntaríalle a un médico. Pero non había ninguén. Porque chamar por teléfono á dueña do coche se pareceuche moi loco. Sí. E preguntaría... E non fui capaz de encender o coche. E ali viñaron 3 fenómenos a dicirme, eso ten que ter un botón de on-off. Eu, debería, pero non lo tiene. Hasta aí chego.
Non sei, e ali eu arrancaba, pero que estou cheo de mierda e non podo entrar no coche. Bueno, total, dime conta que a miña amiga levara as chaves do coche. Detalle importante. Entón pediñe, por favor, estes amables obreros. En vez de molestar aos obreros, igual había que mirar antes se tiñan as chaves. Ya, pero bueno. Non foi así. Non foi así. Entonces, dispúxenme a dicirlle a esos amables obreros, por favor, podedes meter conta deste coche que non é meu, que vai a quedar aquí sin pechar, porque non teño chaves nin para pechar, mentres eu vou durante media hora que está esta muller de distancia andando a buscar as putas chaves, e veño e xa o aparto. E ali me quedaron cuidando do coche. Iso é o que crees ti. Se junto deches a volta foron para o bar. Hombre, se non conocería un obrero gallego. Eu cando volvín estaba ali o coche. E os obreros? E os obreros. Ola, esos obreros. Os obreros. Dispúxenme a encender o coche. Tuveñe que preguntar como se metía a marcha atrás. E fixeronme un esquema moi bueno de por onde tiña que ir a aparcar o coche. Porque a todo isto preguntei un: mira, onde podo aparcar? E dime, aquí en Ferrol? No, en Corcubión. Claro que aquí en Ferrol, joder, dime, que eu tuve que aparcar no quinto juego, alá nas afueras, non sei que, eu me cago en dios, pero un parking haberá nesta santa ciudad. E empésame, bueno, pues mira, ti colles, ahora aquí a la izquierda, despois a la derecha, despois vas un muro, tiras hacia a izquierda e sigues reto, vas ter un par de cruces, pero tens que seguir, chegas a unha rotonda, a cuarta salida, despois sigues todo reto, que vas ver un mar e sigues, e á dereita, e ali á izquierda é onde podes aparcar o coche. A mí quedome claro. E dixo eu, mira, e non podo poñer ningún sitio no Google Maps que me leve ali? Hombre, claro, pon o puerto. Entonces, quero agradecerlle. Está moi feo que igual perdan o seu tempo de traballar por axudarche e ainda teñas santos huevos de protestar. No, eu quero lle dar sabes gracias. Que tamén pon no Google Maps donde aparcar en Ferrol, tamén xo di. Pero sabes que pasa? Que fixo, non? E levábame sempre á calle dos obreros. Acabei 3 veces na calle dos obreros. 3 veces. Que xa debían de pensar, esta tipa é su normal. E efectivamente son su normal. É pouco espabilada, pero con buena bondad. Entonces, gracias a esos obreros. Esa estaría a historia dos obreros. Esa é a miña anécdota esta semana. Todo che pasa a ti. Todo me pasa a mí. Todo lle pasa aos pobres obreros. E non lle di ni Juan hostia ao coche, cousa que estou moi orgullosa. E quero dicir outra cousa máis. A miña amiga doulle un golpe ao coche. Non lle dixo ao seu mozo. E ahora, cando o mozo lle veu, dixo que fun eu cando lle o parquei. Ah! Que che parece? Que é moi injusto. Porque a ti non che vai dicir nada. Claro. Hostia, ainda por riba como foi a aparcar. Non lle daches 10 euriños aos obreros, ni nada. Ni se daches unha estrella, un bocadillo. Hostia, é verdad. Que sinvergüenza. A verdade é que sí. Que sinvergüenza. Teño que volver a Ferrol. Que sinvergüenza. Espero que para hoxe xa tenga acabadas as putas obras. Quero che contar unha cousa. Polo que sei, empecé a seguir a Beckham en redes sociales, en Instagram. Polo que fora. Polo que sea. Polo que fora de darlle ao dedo. Claro. E non para darle al like. Ou para pasar un carrusel. Por aquilo de... Como era que dixía eu sempre? Menear o chichero. Que? Menear o chichero. Que máis? Ai, hombre, ten que haber máis divertidas. Por aquilo de... usar o finger de polla. Bueno, sí, que sigo aí. De batir as claras a punto de nave. Por aquilo de buscar a ameixa. Que sí, masturbarme, xa está. Coita. Por aquilo de fender o rejo co Satisfyer. Desde aquí recomendo moitísimo seguir a David Beckham en Instagram, aparte de polo que diste, porque agora está achalado cas pitas. Comprou jaliñas o fulano, vese que lle dou por aí, e está seguido poñendo historias celebrando que lle poñen ovos. A tía Beckham, poderías celebrar que poñeran un ovo en bono de butano, pero ovos en principio a galiñas é o que poñen. Mola moito porque etiqueta a toda a familia. Sabes por que etiqueta a familia? Seguro que é porque lle dixeron: papá, esa é unha tontería, non vas conseguir na túa puta vida. E ahora etiqueta a todos en plan: que? Que vos dixen? Papá, por favor, os ovos non salen da galiña, joder. Sabes, en plan, que chaladura é esa? E fase caso ás terraplanistas, hostia. Como será un fillo de Beckham? Un fillo de Beckham, claro, a única galiña que conocen é a caponata.
E o tipo está chalado que as jaliñas. Comprou pitas. Non sei cantas pitas ten. Outro día subeu historias. Fixo unha foto ao jalo, unha foto á jaliña, unha foto ao ovo que lle puxo. Está encantado. Está cas jaliñas cunha boina. Vai con boina á horta. Pero... Non, coita, e outra cousa. E outro día aí atrás estuvo comendo percebes. Hostia. Aquí en España, percebes. Pode ser David Beckham máis gallego que Amancio Ortega, o mellor. Tranquilamente. E unha cousa, ten pitas, o máis que lle preocupa no mundo son as pitas, anda con boina, toma percebes cando pode. Tamén di que vai comprar unha cousa e volve despois de 2 horas. Pola mañán. E David Beckham pode ser meu pai, ao mellor agora está levando a mesma vida. Que o momento ali tengo que comprar unha cousa lá de pernas e volver 2 horas. É que David Beckham é o jubilado gallego. Porque a próxima historia que estou esperando que vexa dele é con parajos aquí colgado do lombo, sabes? Está moi... é un jubilado, pero jubilado gallego. David Beckham. Completamente. O sea que Beckham é guapo e millonario. E ao que se dedica é ao que se dedican os vellos gallegos. Entonces confirmamos que os vellos gallegos teñen razón. Teñen razón en todo. A ver se David Beckham fai un cesto. Vou dicir outra, porque aparte, outra cousa de que David que demostra que David Beckham... Mandamos a David Beckham un cesto para que bote os ovos. Esa era bonita de ver. E a ver se saca unha foto con o cesto de todo mal. Sería como, oi, que artilugio, Ou sabes que ou unhas jueveras, que miña nai sempre está con rollo de douche ovos, pero trae máis jueveras, que nasas que non se consiguen. Sí, está moi loco que as jueveras. No, porque para conseguirles hai que comprar ovos, non te toca os collóns. Ou ir aos chinos e comprar de plástico. Esa é unha porquería. Non collen os ovos das miñas galiñas, non collen as jueveras dos chinos. Hostia, que son máis teus, así. Pero con máis pelo. O das galiñas. Obviamente. Mira unha cousa. Vos limper os ovos de galiñas? Sí. Non limper os ovos de galiñas que lle entra a merda para dentro. Que? Continúa. Que? Os ovos de galiñas son porosos. Si tens que limpala, pero sin frotar, porque se frotas... É que é mellor comelo, lo. Logo te comería casca os ovos. No, pero cando se abre... Así tes os dentes, me cago en... Cando abres, pode lle que era porquería. Bueno, eu digo a realidade. Ahora os que manejas. Pero quen dixo eso? Darwin. Mi santa madre. No. Mi santa madre. Pues logo nada, eso non é nada. Non é verdade, eso non é verdade. Ponte como Levántome e marcho. Levántate e marcho. Chámelle por teléfono aí. Mamá, me cago en Cristo. Mira unha cousa. Non lle vou chamar porque non me vai facer isto que vai miña nai de... E colgache ao final. Non me chamaches. Me cago en... Mira. Que? Outra cousa que demostra que David Beckham é un jubilado gallego. Foi a un museo. Mal. Pero sabes de que era un museo? De marcas de viño, de barallas de cartas, de dominós, de anécdotas de amigos de indo moitos no coche, de veces que parou a Guardia Civil, de anécdotas da transición, de anécdotas da mili. Un museo. Un museo de anécdotas da mili? Foi a un museo Xa non me fan ninguén. de luces LEDs. Hostia! Non iría a unha ferretería? A ver se lle chamaste museo e foi á ferretería ali a A ver se molestar. David Beckham pensa que unha ferretería é un museo. Claro. Eran luces LEDs de colores e barras de madeira colocadas así en vertical. Eso es lo que tenía el museo. Era un museo con solo luces LEDs? Era o museo Abel Caballero de Abu Dhabi? Que además era en Abu Dhabi, sí, correcto. Espera. Temos que facer a parada por vellas. Vale. Que a veces hai vellas falando moi alto e hai que facer unha parada por vella. Isto pásanos a nós, pásalle a nadie sabe nada de Berto e Andreu, pásalle tamén a los de la ruina, todos os podcasts potentes. Te quería botar un perro. Non vale a pena. Hai meniños tamén. Sabes que pasa? Que se xuntaron vellas con meniños, entón... Eso é moi ruidoso. Hostia, eso é super ruidoso. Super ruidoso. Só hai unha cousa máis ruidosa que vellas con meniños. Que? Unha batucada. Sabes que... Unha batucada de vellas con meniños, me cago en Dios, eso sería... Sabes que estaría bonito? Que nos deran unha subvención en sonorizar isto e traer pa aquí a Panorama. Pero se nos dan os cartos para Pero a nivel personal, a nivel personal. Insonorizar os temas para traer a Panorama,
O que tamén o que facemos é non traballar e listo, e vivir dos verdad. cartos. Tes razón. Ai, no, que as subvencións hai que dicir para que as gastaches. Hai que justificalas. É verdade. Pois eu justifico que é para min, para vivir. Sabes que como podes justificar? Mira, se che dá unha subvención para un Lamborghini, perdón, se dá unha subvención para un tractor, ti podes comprar un Lamborghini, É dis que é un trator. e como hai tractores Lamborghini, tampouco se meten a mirar tanto. Sí, eso pasou en Galicia, algo vez. Con Mercedes, sí. Hai tratores Mercedes. Non sei, pero algo, eso facías. Non me preguntes máis. Mira, pois eso, que David Beckham é un jubilado gallego. Aí podes mandar un saludo á xente do campo que está pasando. Pensei que ires mandar un saludo a David Beckham. Hombre, pois ya que hola, Beckham. Por que queres mandar un saludo a xente do campo? Porque lle fan unha cousa que me parece fatal. Con que? Traballar máis. Ah. Dinlle, tes que anotar cando non sei que, tes que anotar cando tal, tes que anotar cando cual. E eu entendo desde aquí a Europa, eu entendo que para eles, A quen sea, Europa. bueno, o señor Europa, Sí. o señor Europa, eu entendo que para ti, que estás ali sentado, é fácil dicir, oye, cando vayas pa a leira, anota que fun pa a leira. Que, queren registro de entrada e de salida de traballo. No, eso no. Senón, que plantaches, que non plantaches, que leira tes aquí, que lle botaches, que non lle botaches. Hostia, se algún de Galicia lle faz anotar todo o que plantou, xa pasa, porque imagínate, Falla. chirimoya, non sabes nin escribilo. Claro. Chirimoya. Eu sei que está boa. Claro, da rico, está Entón, bo. dache máis Eu traballo. non siquiera para ti, é para os porcos. Efectivamente. Dache máis traballo andar a anotar que plantar. E plantar é cansado. Ao mellor en Europa non saben. Hai que comprar Pero é cansado. E ademais ten un problema moi grande, que se eu teño que andar anotando todo o que fago, a muller sabe o que estaba facendo. E como vou 2 horas para o bar? Qual é a mi excusa? E para o motel Venus. Claro! E depois non me chega a notificación de que tal tu... Claro! Entón, por favor, Europa. Eu entendo as normativas todas. Eu a tope con Europa. Eu con Europa. Europa. Eu con Europa. Eu con Europa. De tú a tú. Se queren mandar subvencións para aquí, lo que quieran. Claro. Ahora, para no. A ver, claro. Isto ten que ser unha relación de tú a tú. Vos mandades cartos, nós gastámonos. Cada un o seu. O que non pode ser é que, que mandedes traballo para aquí. Mandar traballo, non? Eu creo que ahora David Beckham, o seguinte paso que vai haber é, vai chegar o domingo e vou ver unha historia dele no Espolón en Padrón, comendo un pulpo, comprando toallos a 3 euros e calzoncillos a 2 e indo tomar o viño. E sempre me levas a contraria, macho. É que o home gallego non compra textil, non? Non compra textil. Manda a patrona. Para que lle compra textil. E el vai co pexegueiro. Eso é El vai co verdad. pexegueiro na man e ela vai co textil. Son los roles de género que nos dixo este país. Podes nos acatar ou non, pero que non é ni mellor ni peor. Pero unha compra textil e o outro compra agroalimentaria. Pois ben, Europa tens que andar a notar. Non tal, comprei un pexegueiro e non sei que, claro. Empezamos con esa sección Sálvame Pexejo con mierdas de famosos. Resulta que Enrique Iglesias sacou un videoclip que, sabes que ahora os videoclips e os cantantes fan as cancións e ademais é moi importante facer un baile para que se poida bailar en TikTok e nas redes sociales. Todas as cancións últimamente van de lado dun baile. Para que poides... É verdade? É así. Non sabía. Sí, Que o de TikTok non controlo. claro, porque agora como as cancións se fan moi virales gracias ás redes sociales ou que se usan en redes sociales, Ai, é verdade. se ti podes facer un baile relacionado con un baile, pois mellor porque se vai facer viral en TikTok. Porque sabes cando que vexo eu como me entero da música? Como? Polas historias todas. Claro. Tú teño agora unha lista de cancións de desamor que botas para atrás. Porque todo é... hai canciones malas. Canciones malas. Sí, para mandar indirectas. Ese perro me dejó, ya no puede volver. Todo é así. Pois no caso de Enrique Iglesias... Entonces, perdona, ahora o que hai que facer é cancións de 30 segundos para as historias. Claro, e listo. Unha vez puxo unha canción de 3 minutos e era literal, a parte boa eran 20 segundos. A xente colleu ese 20 segundos, historia, Sí. pero o resto, E se escoitas esa parte e dices, hostias, vaya temazo, vale a escoitar entero e dices, pero... non hai por onde collelo. Pois Enrique Iglesias fixo unha canción... O fillo de Julio, O fillo de Julio. irmán de Julio José. O que sempre levaba cando era novo as mans así que non se bien. Porque tiña frío nos dedos. Tiña frío nos cotelos, claro. O fillo da Preisler. Sí. É fillo de Preisler, sí. El tío que sí. Sí. O hermanastro de Tamara. Sí. Ah. Vale, pois O marido de Ana Kornikova. Sí. Ah. Vale, pois Enrique Iglesias fixo unha canción nova. O de unha experiencia religiosa. É ese, non? Sí. Ah. Vale, pois Enrique Iglesias
fixo unha canción nova donde o baile é precioso. Porque é presionándose. O baile é así. E despois fai así e toma polo... Non sería máis ben... Ai, que puta mierda de canción, Dios mío, van a dar de hostias, Jesucristo. Joder, pero isto é unha cousa que é preciosa, a mí encántame. Que saquen unha canción que ti teñes o teu baile, a de presionarse, melody, como los gorilas, sabes? Estas cousas todas. A Aitana baila como se estuvera follando. Non sabes a canción esta que se fixo moi polémica de que sale a Aitana no escenario e parece que está follando, e non. E os pais dixeron, ai, que parece que é erótico festivo. Bueno, pois... Os pais dela? Non, os pais dos nenos que van a ver os conciertos. E a culpa da Aitana que vayan os nenos. Despois o combo dominicano justa de bailar como se foran metralletas. Como? Este rollo que fan os cantantes de orquesta como metralletas así, ta. Ai, ti chamalle metralleta eso. Eu chamo-lle metralleta. E que tal a metralleta? Regular, a mí eso nada. Que yo digo, podes chamar como queiras, metralleta, pájaro carpintero, taladro, bueno, que sei, tan distintos nombres dependendo da zona onde vivas. Entendes? Vale, entonces, e que é moi bonito ver os tipos de bailes que hai na música e nas verbenas. E eu estuve pensando que, dependendo da tua edad que tes, da generación a que perteneces, cada baile de verbena, o teu baile de verbena vai evolucionando dependendo da tua edad tamén. Te explico. Porque por favor, estou che vendo unha mirada que non entendes. Sí. Ti cando empezas a ir á verbena, cando empezas a ir de pequeno, de rapaz, de moi pequeno, o que faz é, o teu baile é correr sin rumbo e berrar. Porque os nenos teñen unha cousa que corren, coitache foi un pouco... Os nenos teñen unha cousa que cando corren berran, cando están quietos paran de berrar. Pero cando corren é... Están quietos, sí. Cala. Entón ese é o teu primeiro baile de verbena. O primeiro, é ese, é... Andar a correr e a berrar, é ese. Ese é o primeiro? Ese é o teu primeiro baile. Eu teño visto tamén con 20 anos, Pero en principio é o que faz cando eres un neno pequeno e vas con teus pais á verbena. Vale. Tamén van a veces este de... que se poñen ali diante. Como? Os que se sentan no palco da orquesta ca panorama e cantan Around the world, around the children. Esa é unha movida que se lles dou agora por facer as orquestas. E din Around the children. Around the children. Around. Non sei como é. Pero esa é unha movida que vieron agora as orquestas, é verdad. Que coñan a todos os nenos pequenos e sentanlos ali e parecenlles boa idea estar ali. Around the world, around the children. Te faces normales. Faces normal. Bueno, é igual, non me vou poñer... A mí que digas, agora dou por eso la vas facendo todavía. Adelante. Desde que eu teño conocimiento. Antes donde? Despois, xa empezas a ter unha edad. Empezas a facer os teus pinitos co botellón. E cando xa eres adolescente e empezas a ir de botellón, o teu baile de verbena é o baile de estar diante de todo o palco, petando no camión da orquesta, sabes, así, ofrecéndolle bebida aos cantantes, cantando Se non botades outra volcámolo o camión, petando como jabalís. Aí se inventou o crossfit, por cierto. Ese é o teu seguinte baile de verbena. Despois... Podo contar unha anécdota? Sí, claro. Esta a mía despois tela que cortar, pero... É unha vez... no campo da festa... É túa, é personal. Todo me pasa a min. No. Bueno... Todo vexo eu. Un campo da festa que é así. E entonces a orquesta ten que poñer o palco así, generándose unha diagonal. É dicir, aquí o palco está moi alto, pero aquí está moi baixiño. Entonces, unha persona grande dixo, hostia, está me dando por aquí, eu subo arriba. Eu subo, si, era espago así e subo, porque normalmente o palco, joder, non tens que facer así, vestir con dificultades de subir. E tipo, claro, veuse co palco que lle daría por aquí, e digo, me cago en Dios que subo. E subir ao palco, e vai, e quedou para atrás. E quedou tirado no chan.
nas espaldas co cubata así e non se daba levantado e entón daba ya as perniñas e os brazos La cucaracha. e quería se levantar e non se daba levantado. Hostia, pero é moi curiosa esa disposición. Esa disposición de verbena. Era unha trampa. É raro, é raro. Sí, era unha trampa terrible. Sí, señor, que raro. Bueno, chama moita atención iso. Vale, despois, isto tamén ten que ver ca localización, dependendo da tua edad, colócaste nun sitio ou noutro, na orquesta, cando eres un adolescente que coquetea coa bebida alcohólica por primeira vez diante do palco da orquesta. Despois, xa máis na treintena, empezas a bailar apoiado á barra, ás cervezas, con unha sonrisita de soltero. Según pasa o tempo, xa non estás tan pegado á barra e empezas a bailar entre a barra e o chiringuito dos bocadillos. Porque claro, hai cousas que pidichos o corpo. Despois, xa, según vas aumentando a edad, xa empezas a bailar nos hinchables cos teus fillos, que tes os fillos pequenos e tes que ir aos chiringuitos a leválos a saltar as colchonetas. E aí é onde faz as túas cousas locas de subir e bailar nos hinchables. Dixe casi dis, as echar nas choltonetas. As echar nas cholchonetas. Depois, se sigue pasando o tempo e sigues estando solteiro polo que sea e sen fillos, xa empezas a bailar como que me gusta a min denominar tiroliro da aldea. Bueno. Que me gusta moito chamarlle ao baile que fai o tiroliro, gusta moito chamarlle ella baila sola. É o baile de ella baila sola con un cubata vacío en mano e con outro agarrado bailando solo. E mirando normalmente para os pés para visualizar tu propio ritmo que baila solo. E despois xa, cando chegamos ao... Quero dicir algo mío do tiroliro. Esa palabra, eu non estou de acordo con ela. Eu sí. Nunca jamás la escuché yo. É unha invención túa. No, que lle metes tiroliro, el tiroliro lá, toda a vida. Xa é unha palabra mal, que está mal, porque eu, como hombre de la verbena que fui, estou moi sacado deso, porque o profesional ten que dar o seu máximo, e o profesional... Fixeches un Xavi Hernández, podemos decir. Non, fui un Zinedine Zidane. Retireime na final do Mundial. Retírome no mellor, cando son Dios, aí retírome. Como se Messi se retira nun ano. Non me acordo, 2018. A tope. Entonces... Messi retirou, se me cago en Dios. No. Ah, que susto. Por eso que... Ele é cristiano, siguen por aí, que é como xa está. No top. E eu, como vou verbenero, sei que nunca jamás un verbenero vai a vir a un fulano diante da orquesta e vai dicir: aí está o tiroliro do pueblo, porque empezan chaqueiro vaciles. Entonces, de toda a puta vida foi o borracho do pueblo. No, tiroliro. Aí está o borracho. Non é tan porque estar borracho todo o tempo. Entonces non é o borracho do pueblo. No. Entonces é unha persona que está mal e está feo rirse dela. Non está mal, o que pasa é que está borracho, pero non 24/7. Está, xa, 20 horas, digamos. Non vivimos nas mesmas aldeas. 20 horas, digamos. Porque despois, quero dicir, é tiroliro, pero non é tolo. Ele é o que bota as bombas da festa. Dánselle as cousas importantes. Dánselle unha consellería de urbanismo. Coño, dánselle cousas, non é tolo de todo. E está ali bailando solo. Non, pero a consellería de urbanismo non, pero a mellor sí que se lle dá a presidencia da comisión de festas. Que ten o mesmo valor. Que ten exactamente o mesmo valor. Ou é o que vai pañar a erva ao rollo dos montes. Dánselle cousas importantes. Galicia, falen vostedes. Tiroliro ou borracho? Que non, que é tiroliro e vai co seu pantaloncito máis tirando a pana que a vaquero. A máis, sabes o que che dixo? Que eu... Camisa, vai de camisa que non é tolo, Eu que os conozco. Non é tolo, vai de camisa. Ou polo. Eu que os conozco. Ou polo, é verdade. Eu que os conozco. Que quedei eu compartido con eles. Son maravillosas. Todos sabemos que, ademais, en Galicia, que somos moi de personificar, e moi de individualizar, e moi de terlle nombre hasta cada rejato, hasta cada punto, hasta cada leira. Quer dizer, meu pai tenlle nombre a todas as leiras. Non existe un global, porque en cada parroquia ten un nombre. E entonces, eso de decir yo tiro liro, eso non existe. Eso non existe, porque nunhas veces é o cajacorvo, outras veces é o zambón, outras veces é o patas locas. Pero teñen algo en común, que son
os tiroliros. No. Y moi queridos por el pueblo, por cierto. Sí. Pero son tiroliros. No. E están bailando solos, Esa no campo, palabra... así, mirando para o chan e mirando de non mexar por si. Esa invención túa. E esa palabra non existe. Eso es completamente real. Galicia, si o tiroliro está puesto en este país, si poner tiroliro, sí. E si é que non, facedesme un bizum de 20 euros. Eu creo que é justo. Eu creo que tamén. No, Porque eu prefiero levar a razón que ganar cartas. Tiroliro sí, Tiroliro non. Xa mal, porque xa para escribilo xa como paso de... Pero, tío, que queres saber é a palabra, o concepto, estamos de acuerdo en que o concepto existe. Sí, pero cada pueblo é individualizado, cada un ten o seu nombre, e como moito, se soubera que referir sería o borracho. No. Aí vai o borracho do pueblo. É o tiroliro. Ese é o borracho. De toda a vida. Eso existe. Despois desto, que estaba che dicindo dos tipos de bailes, baile, despois se chega o mítico baile pasodoble de jubilados, xa cando chegas a unha edad, pasodoble de jubilados, que tanto bailes igual a Rocío Jurado que a David Guetta. É precioso eso. E despois o que é universal, o que é universal para todas as edades, para todas as persoas, para todos os tipos de música, na verbena é o baile de Enrique Iglesias, presinándose, rezando para que non che faja mal o cubata e non che de resaca. Eso sí que é para todos. Teño cousas que objetar. É que o raro, sería que me daras a mí. No, é que porque sempre noto carencias. Notas Noto carencias. Donde? Noto carencias. Mira de poñer tetas, pero éramos moi caro. Donde está o follow de Lidl? Pero que eso entra dentro. Non entra dentro. Esas cousas. Non entra. Onde está el baile del pingüino? Se baila así, se baila así, se baila así. Vale, pero aí sí que vamos a temas e a cancións. E dicimos que follow de Lidl é para esa xente que empeza a tontear e a coquetear co botellón 15 anos máis ou menos, non? Eso é follow de Lidl. Despois está cando ven el grupo Tania Beiras e che canta con el cantar de unha muiñeira que faz círculo. Aí xa temos unha edad. No, iso non é de edades, iso é de festa. Eso é de que te obligan e te poñen unha pistola no peito. Nas festas grandes non se fan círculos, fanse nas pequenas. Escoitame unha cousa. É que estás ante o creador da verbena neste país. A min preguntaron. Vale, pois vamos a ver, pois explícame. Quen baila follow de Lidl? Non sei que están escoitando. Quen baila con el cantar de unha muiñeira? Moi fácil de explicar. En Galicia non se baila por edades. Bailase por consumo alcohólico. O follow de Lidl bailase ao cuarto cubata. Ao cuarto cubata xa lle mandas un... Ao cuarto cubata fache por ese pouco. Claro, ese é o de calentamiento. El baile del pingüino, que xa lle requiere el baile del pingüino. Se baila así, se baila así, se baila. Aí xa hai 7-8. Aí xa hai que andar en 7-8. E con el cantar de unha muiñeira? El cantar de unha muiñeira, como che repito, é para a festa pequena. Pero e acabas bailando obligado polas circunstancias de que se meta tu nai no círculo ou de que che leva a moza e fai falta beber para bailar con el cantante unha muiñeira. No, é o único desta porquería que podes ir sobrio e a canto má vergonza tes. E entonces no círculo ese dase unha moi graciosa que pode estar un que é a primeira vez que vai á festa a casa dos sogros e non toma gota de alcohol e hai outro que é o que foi ali de festeiro e está todo cheo de alcohol que leva bebendo desde a mañá e vai así e danse un ao outro e está gallo. E por eso eu son o mellor antropólogo da verbena de Galicia. Porque non creo que haya ninguén que sepa de verbena e que estudiar antropología ainda que fora un poquito. Entonces, por descarte, soy el mejor. Bueno, mira, eu por min deixamos aquí o tema este de bailar nas verbenas. Se te parece, comentamos un pouco o caso. Ai, faltou estas de saltar así. Alza tu bandera. Es que bailan así saltando. Claro, que despois hai varios tipos de música. Despois tamén está a que diste alza tu bandera con la libertad. Eso que é? Eso é Mago de Oz. Despois, é que hai moitas cancións. E as de ska. Escape. Escape. Despois hai unhas cancións moi reivindicativas. Sí. Eso é... Bueno, eso a que lle metemos? No, eso é moi gracioso porque podes ver a un votante de Vox bailando unha canción de escape. Sí, é verdad. E como legalización. Está mío cantando legalización.
un fulano que ao salir de aí vai estar dicindo porreros todos asquerosos. E no día da festa con 12, claro, con 12. Claro. Con 12 non tocaron lindo nombre. Con 12 non conduce. Acordarse sempre desto, con 12 non conduce. No. Ahora acontece. Bueno, é que? Era por molestar só. Sabes que este programa faise? É unha persona intentando conducir e outro metendo os dedos no rollo. Esta é a metáfora deste programa. A verdade é que sí. E se eu dixera as verbenas, a música e os bailes son segundo grado de alcohol, te diríanme, no, vai por edad. Porque é así. E estou asumindo, vamos facer 2 anos, estou asumindo. Ainda agora. Pero bueno, máis tarde en asumir do Benai que eras gilipollas. Non te crees, Eu creo que... Xa no primeiro llanto dixo, outro. Vale. Sabes o que me pasou a mí cando nasín? Hostia, que foi unha tristura. Sabes que che dá unha hostia o médico cando naces para que chores? E dixo, onde vas? Me cago en Dios. Este sábado foi o ano novo chinés. Non me jodas. Ti sabías que se dice chinés en galego? Sí, eu vexo moito as ter esta vez. É o mismo dicir chinés, eu sou unha persona de China, que non te enfades. Non te chines. Pois como este ano foi o ano novo chino, a min gustaríame para falar do ano novo chino, Sí. que viñera Flor Amparo Flor Amparo. a falar do ano novo chino. É que ten que ver con o novo chino Flor Amparo. Bueno, son cosas de horóscopo, astrales, de evidencia. Jondiala. Tío, te gana de non traballar que traballo. Efectivamente. Vale, a ver, espera. E mira, eu teño aquí a miña caixa de los por si acasos. Ese é o peto de Doraemon. Isto por... Ai. Oye, Flor Amparo pode ser do Deportivo ou non se pode mollar? Flor Amparo debe ser do Deportivo. Por que? E outro día preguntámoslle que tal lle vai ir ao Deportivo. Vale, veña, pois a Flor Amparo é do Deportivo logo. Venga, vamos a ver. Podes ir, non sei, dando paso a publicidade, mentres tanto, si que... Mentres está Flor Amparo, é que é unha transformación tan brutal que me gusta vela de disfrutar, e dicir, Dios! Tío, cada día pollo peor o pan, non? Na cabeza. Non che parece? Sempre pareces unha refugiada de guerra, entonces... Así estaría a Flor Amparo. Bueno, estaría. Ben coqueta hoxe, que ten os labios pintados de rojo. Vean que despois de botar as cartas ten cena de videntes, Flor Amparo. Bueno, a ver, este chalecito... Aí está. Bueno, creo que... non pode estar mellor, tampouco peor. Marchou Carla Núñez e chegou Flor Amparo. Moi ben, venga. Vamos allá, Hola, capitán! Bueno. Era este o tono de voz. Espera, porque... Oi. Como estou nominada ao millor a un premio Ondas, Mejor actriz a mellor del actriz, podcast. recordemos, Los pois... premios Ondas del podcast como mejor actriz. Manda collóns. Pois... Bueno, nominada. Anotada. Anotada. É porque era gratis. Entonces teño que recuperar o personaje. Era... Espera, estou facendo un pouco telegaita. Flor Amparo era telegaita. Non sei. Hola, chaval! Era unha cosa así, non? Sí. Bueno, eu voulle dando... Cada día a Flor Amparo igual fala distinto. Porque o cambia o tempo. Cada persona, cada día distinta. É distinta, Vai efectivamente. evolucionando. Como os Digimons. Vale, bueno, a ver. Boas tardes, Flor Amparo. Que tal está? Non que vas explicar o do ano novo chino. Acabo de explícalo. Vale. Este sábado celebrouse o ano novo chino. Entonces, para falar do ano novo chino, trouxemos a Flor Amparo, vidente de confianza e buena persona. Que tal, Flor Amparo? Pois, a ver. Las cartas dicen que bien. Según las cartas, todo bien. Efectivamente, buenas tardes. Me lo dicen las cartas y sobre todo as de Hacienda. As cartas de Hacienda dinme que todo está ben. Digo como con sorna, parece que ten problemas usted con Hacienda. Eu, problemas con Hacienda ninguno, Eu, quero dicir, Hacienda, o que hai que ser listo. Hacienda non pode saber que existes. Se ti non existes para Hacienda, non hai problemas xa contigo. Entendes o que te digo? Entón, o que fago é non existir con mis poderes de vidente. Porque tamén, a ver, poderes, ao mellor non son poderes. Ao mellor é que
en autónomos non hai un apartado que ponga videntes e entonces non podo declaralo. E non declaro porque non existe, non é porque non queira. A ver, e así non existen os problemas con a Hacienda. En principio sería eso. Voulle baixar á ministra porque non sea cómplice do que está pasando entonces, aquí. porque eu, a min, vou te digo cosa, me envíame unha persona e en principio factura non lle fago. Ah, non. Non, en principio factura non lle fago, pero por non darlle traballo a señora ministra, a menestra, me gusta llamarlle a mí, por exemplo. Por eles. É por eles, é por facerlle, porque esa xentiña terá máis que facer que estarme mandando cartas a min, non? É verdad. Porque para as cartas as miñas. Que non me atin que deixa mandar cartas. Ou antes llevo a mandar as miñas cartas desde Lial. No. Pois entón que non me mandan eles. Con ela a ver como traballas. Pero vamos a ver, Flor Amparo. Que? Hai que pagar os impuestos, porque pois queres carreteras. Non teño coche, non me interesa. Pero queres escolas. Non teño cativos. Pero fuches a unha escola. Non. Mira tú por donde, señorita presentadora. Yo no fui a la escuela. A mí me educó mi abuela con un can mastín. Educaronme miña avó e máis un can mastín. Os dous xuntos educaronme, deronme unha educación preciosa. E foi quen me enseñou a botar as cartas. Tu avó? No, can, non te jode. Claro que foi miña abuela, tía, miña abuela era evidente como a min. Xa foi tamén a miña tatarabuela. E miña tatarabuela, miña bisavó. Incluso foi miña nai. Incluso foi, bueno, toda esa xente. Entonces miña avó era... Que era miña avó? Non sei. Vidente, coño. É que non ves como non estás atento. É verdad. Era vidente. E entonces miña avó foi vidente de Kennedy. De Kennedy? De Kennedy. O que inventou as patacas. As patacas Kennedy que inventou nas Kennedy. Bueno, fallou no nombre, ao escribilo, mellor. ¡Coño! El nombre lo dice. No hace falta echar las cartas por esto. Es cultura general. Ay. Entonces, miña aboa foi vidente de Kennedy e díxolle: Kennedy, non vayas padalas, me lo dicen las cartas. Vai a haber chuvia. Me cago en Dios. Meteulle un me cago en Dios. Porque Kennedy non... Porque Kennedy non entendía. E, efectivamente, houve chuvia. O que non lle dixeron as cartas a miña aboa que eran choiva de balas. Por lo demais, oye, unha vidente, la número 1. Era de los famosos, vaya. Porque, pero bueno, ainda que non acertara, se dixo que iba a haber chuvia, con que lle puxera a capota ao coche, tamén arreglaba. Kennedy buscou unar moito tamén. Buscou unar moito porque non fixo caso. Non tuvo ninguna precaución. Aquí tamén, eu que sei. Bueno, eso non foi culpa nin de miña abuela, nin do mastín. Flor Amparo, nós queríamos saber sobre o ano novo chinés. Para isto tengo que echar las cartas. Efectivamente. ¿Quiere saber usted cómo fue el año nuevo chino? Foi sábado. Eso é o que me din as cartas. Eso xa sabíamos. Bueno, claro, xa sabíamos, pero que vamos a ver, aquí hai unha ciencia infusa sobre o que son as cartas de la evidencia. Las cartas de la evidencia funcionan tanto para adelante como para atrás. Funcionan máis cara atrás. E iso é unha cousa que a xente non se dá cuenta. E se funcionan para atrás, por exemplo, en que ano se descubriu América? Se lo voy a preguntar a las cartas. En el 5. En el 5 de copas. Este vai ser o ano do dragón, non? Efectivamente. Mirándolo, non? Efectivamente. Non é fácil facer este chiste. Non, porque fixaxelo distinto tú, veces. Efectivamente. Pillástelo, vale. Pois vai ser un ano del dragón. Un año que nos va a arder fuego. Nos va... Bueno, vamos a arder. Vamos, que diría eu. Vai ser o ano do dragón. Que significa que é o ano do dragón? O ano do dragón... Non. Déjame explicarte como é o horóscopo chino. Ou usted quer hablar usted todo? No, disculpe. O ano do dragón, porque non sei se tú tienes conocimiento desto. Eu creo que non. En China non andan con horóscopos como arás. Eles teñen o año del dragón, porque usan animales, así chamanlle el año del dragón, el año del gato. Bueno, pois este vai ser el año del dragón, porque nós aquí andamos ca mierda dos horóscopos e poñémoslle nombres de mierda, poñémoslle Aquarius, por exemplo. Por que lle pasa Aquarius a un horóscopo? Ponlle Roncola. Por que lle pasa o nombre de algo que bebes cando tes cajarría? É que isto non está pensado. Quen leva este tema? Hacienda. Espero que non, porque non quedaste sin traballo. Bueno, pois iso é o que che quería dicir.
A ver, pero entonces, que significa o ano do dragón? Que te preguntei 3 veces. Vamos a ver, o ano do dragón significa, como su propio nombre lo indica, que va a haber fuego. Imos botar lume. Vai ser unha puta mierda. Vámonos poñer multas en zona de 50 por ir a 40. Pois estaría jodido eso. xa ir a pillar totalmente. Pois ti, imagínate como está o tema. Tú imagínate como está o tema. Andan doentes os lagartos, me cago en Dios. Van a pillar. Vai vir un rapaz con 3 suspensas. Ai, E no. unha delas plástica e religión. Que non hai pasantía disso. Imagínate como está o tema. Desfais o equipo de fútbol de veteranos e vas ter que aguantar ao home os sábados á tarde. Ai, iso é unha putada. Eso é unha putada. Es el año nuevo chino este de los dragones. Va a ser unha mierda, vai ser fatal, vai ser unha porquería. Vamos a estar xogando un arranque e vais nos ir a luz. Ai, iso é a peor pesadilla. Eso é que vai pasar, me lo han dicho a mí las cartas. En Food Champions tamén. Sí, Ai, Dios mío, vai haber suicidios. colectivos incluso. Flor Amparo, o que No, pasa? no. Flor Amparo, o que pasa é que si pode dicir á xente un mensaje positivo. Porque claro, se empezas a dicir ti que o ano do dragón é a mierda, a xente necesita cousas, sabes, alegres, positivas. Usted quere me dicir un secreto e arribou o micrófono, a mellor. Vamos a ver, entonces, que queres que faga? Que lle des un mensaje positivo á xente, un mensaje de alegría. De que color son os billetes de 50 euros? Cajo na bella de Cristo. Vaya, non, cando dixo que eu quero vella. Moi ben. Ahora, en vez de Delial, patrocina 50 euros. Banco de España. ¿Tú quieres saber cómo va a ir el año nuevo chino? Por favor, Flor Amparo. Vamos a ver. O dragón significa salud, amor, amistad, alegría, corazón abierto, dinero. Ai, Ese es el año nuevo chino. Se acabó. Ahora, eu mismo acabo de ganar 50 euros por nada. Por nada. a puro dragón. Así vai ser el año del dragón. Vai llover dinero de las manos de un tonto. Ese es el año del dragón. Vai ser todo, vamos, a pedir de boca. Vai ser todo echenique sobre ruedas. Para que nos entendamos, que tú non entendas nada. Vai salir todo tan ben que vai encontrar traballo Froilán, me cago en Dios. Vai salir todo tan ben que hasta Melendi non vai sacar disco. Pues, E vai cancelar a gira, ademais. Ostras, pobre Melendi. A parte do dragón, que máis animales hai no horóscopo chino? No horóscopo hai o mono, por exemplo. E como é o mono? O mono é así, un ser peludo, chiquitito, ten moito pelo na espalda, que en principio poderías pensar que falo de ti. No, é así pequeno, simpático, moi gracioso el, e así con moito pelo aquí na cabeza. Parece tamén que estou falando de Touriñán, pero non. Estou falando do mono, do que ven sendo un mono que dixo Darwin que era mono. Ah, pero eu referíame. De lo que provienes tú, por exemplo. Eu xa sei o que é un mono. Bueno. Refiérame que no horóscopo chinés Sí. que significa o mono. Referíame a que xa, eu xa Espera sei que se me desmontou a baralla e non sei barallar. E isto sí que é un problema. que xa sei como é un mono. Eu sei o que é un mono. Refírome a Vale. que significa no horóscopo chinés o ano do mono. O ano do mono é un ano pajillero. Porque dache justito, pero non chega a nada. Non sei se entendes por onde vou. Sí. Por exemplo, o ano do mono parece que sí, pero non. Como todos os anos, que parecen bet en Eurovisión. Parece que sí, pero ao final nada. Unha porquería. Pois ese é o ano do mono. E hai máis animais no horóscopo chino? Hombre, claro, hai o ano do conexo, do porco, do galo, do boi. Parece o menú dunha carnicería, por exemplo. E hai tamén o ano da rata. O ano da rata. E como é o ano da rata? O ano da rata é un ano malo tamén ao días. É un ano que non se pagan as rondas. Que chega o tonto este a unha cena e di: "Ai, bajamos, cada quen o seu, e eu pago menos que non tomei postre." O ano da rata é unha porquería. En Galicia non hai ano da rata. Non temos ano da rata. Non hai... En Galicia, cando chega o ano da rata, diu a xunta: "Saltámoslo." Ostras, non o facemos. Non facemos. Entonces, por eso imos atrasados, porque outra xente fai o ano da rata e xa está en 2050. E nós, claro. E nós por eso ainda non chegou a ave aquí. Por culpa do ano da rata. Porque nos saltamos o ano da rata, porque non hai rata en Galicia. No. Non está ben vista a rata. Pois Flor Amparo quedou impresionado con os seus conocimientos do horóscopo chinés. Diría abraiado incluso. Incluso.
Con H ou sen H? As cartas din que con H. Pero non me las juego. Vostedes no instituto non suspendían ninguna, claro, suspendían as cartas. Non che dixo que me educou un máster. É verdade, non te estou facendo caso. Pois, moitísimas Si queres gracias. saber algo máis, a lo mejor... Que traia máis de 50 euros. Se me cae la pañoleta. De 50 euros para cá. Para ti digo, es que se quero saber algo máis que... Si queres saber algo máis, pois dime o color dun billete de 100. Que ese sí que non o sei. Pois nada, Flor Amparo, moitas gracias. Queres dicir algo ao público? Sí, que se queres mandarme billetes, siempre sin factura. Gracias, chao. Pois hasta aquí, Flor Amparo. Non podo ir presa por eso, en principio. Se non é moito, non. Vale. Outro día podo botarlle as cartas ao Deportivo. Sí, e algún famoso, si queres. Vale, estaría ben. Bótelle aí a ver cantos ovos lle van poñer as galiñas a Becan. Esa pregunta Xe che fixo el a mí. é moi difícil de responder. Por qué? Porque as cartas non analizan cousas tan concretas. Pero vamos a pedir a ver que pasa. David Beckham, ¿cuántas gallinas tiene? Necesito ese dato, senón as cartas non che van dar todo. Creo que ten 6. 6 xa Porque galiñas. foi o padrón e dixo dame media dúcia. Pero son novas, non poñen os ovos. As galiñas novas non poñen tantos ovos. Te digo, las cartas dicen, le van a poner 6 huevos, una cada uno. Bueno, Cada gallina le va a poner un huevo. si da pienso Y si lle dá un pouco de tercerillo, envío hasta pan Vitoria outro ovo. Eso digo as cartas, Non lo digo yo. Todo lo que pasa aquí lo dicen las cartas. Ti como vas para deixar os mozos? Dincho as cartas tamén. Está levantas moito En culpa. principio sí. Si me sale para arriba, teño que deixalo. E para baixo tamén. Bueno, pues nada, Flor Amparo. Despedimos aquí, parece. Bueno, te verá o seu programa. Non é un programa isto é o É o galpón. Somos dos normales nun galpón, non se dou cuenta. Ai, pero os 50 euros son de verdade, non? Sí, pero espero que veñen de volta. o que se acabe esta tontería. Pues despide usted, vai a acabar o programa aquí. A ver, espera, vamos a ver se as cartas me din que o programa acaba aquí. ¡Hostia! El caballo con un espadachín. Isto significa que hai que ir indo por aí abaixo. Como os cabalos, Pois xa estaría. desbocados, Vai vir Carla para... sin rumbo. En principio, Carla xa desapareció, voló, se fue, se voyage, tutti frutti. Voló. Non vai vir Carla. Non vai vir, despídete si queres. Pois Ahora nada. eu non sei. Por ela xa estaría. Non, bueno, a ver, por que? Por Carla. Por Carla, hai que preguntar as cartas. Por... Podo despedir ou non? É un programa, capitán. Pois... Di. Ahí está, déjame echar las cartas. Las cartas dicen que te vas a ganar 5 euros. Está bien para haber perdido 50. ¿Ves? Es que este año nuevo japonés es tremendo. Ao millón de 5 é polos meus 50 euros que me tens que devolver. ¿É usted evidente? ¿É usted evidente? Pero... Por cierto, quería facer unha pregunta ahora que xa cortamos, que xa acabou o programa. Usted gustaría ir poñer o domingo polas feiras, polos coches, un papelito con o meu número de teléfono? Con o meu número de teléfono. O traballo é moi simple. Usted ten que coller un papelito con o meu número de teléfono e deixalo en todos os coches que estén na feira en Padrón. E usted deixo yo ali. E usted paga algo por eso. Podes pagar 50 euros. Dirás tú, o número de teléfono é para que che chamen Para evidencia. Para evidencia. No, en principio é para follar. É o que me gusta a min, porque foi unha first dates, non me funcionou. E estou probando este método, últimamente funciona bastante. Estamos indo os sábados á tarde moito a Motel Venus. Eu non sei que máis dicirlle, señora Flor Amparo. Eu se queres sigo toda a eternidade así, pero... Un café tomaremos. Está ben facendo unha proposición sexual, Flor Amparo. No. Ah, que lástima. Oh, sí. Hasta aquí esta locura e... Chausillis e de todo. Adiós, Venga. Non vas vir despedir. Quen? Nada, nada. Hasta luego. Adiós, capitán. Tío.
Quero mandar un saludo ao meu mastín desde aquí. Ainda vive desde aquela. Imagínate. E tu abuela? Home, tamén. Está con Kennedy.